os empresarios de Cereais Ñam e chamámonos Iván, Héctor e Josué e vamos facer unha exposición sobre a nosa empresa. Segundo recursos humanos, temos en total 115 traballadores. 5 están en recepción, 35 temos nas máquinas, outros 45 en plantación e por último 30 repartindo en camións. En recursos materiais usamos semillas de cacao, azúcar, leite, avea. Algunhas máquinas que utilizamos son a trilladora, a bañadora de chocolate, a descascarilladora e a amasadora industrial. Para comezar coa nosa empresa, puxemos un total de 173.075 euros. Cadea económica. Para facer os nosos cereais necesitamos trigo, avea, leite, azúcar e semillas de cacao. O trigo e as semillas de cacao plantámoslo nós. A leite mercámola da empresa Gandeiría Lousada do noso compañeiro Iván. A avea mercámoslo da empresa importámola da empresa canadiense Arctic Mills. E o azúcar da empresa brasileña Cosam. O noso chocolate faise primeiro partindo a vaina, para despois tostalos. Máis tarde deixámoslo secar, para despois separar a pel dos grans. Facemos os grans polvo e dámoslle moita calor ata que se funda por completo. E os cereais, para facelos, primeiro coas descascarilladoras separamos a palla da pel. Despois, usamos as amasadoras industriais para mezclar todo. E por último, usamos as bañadoras de chocolate para bañar os nosos cereais en chocolate. E así é como se fai os nosos cereais Ñam. E o seu precio é de 3,5, polo que merca o xa. Se queredes ver o noso anuncio, podedes escanear este código QR cun móvil ou unha tablet para poder velo. Algunhas páxinas que nos utilizamos para encontrar toda esta información foi milanuncios.camionsusados, google.com search. Tamén usamos Japón Secreto, Selina Guamusi. Tamén buscamos en Chocolates Pérez. Aquí remate a nosa exposición sobre a nosa empresa. E recordade, se queredes alucinar, mercar Cereais Ñam.